Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos en The City, estamos nas Radio Galegas, estamos na Radio Galega, polo interese de Radio Galega vou repetir, pero claro, como é a que nos paga, non vou dicir Radio Galegas. Espera, vos facede que isto non pasou, vale? Non, isto non... Espera, a ver, vou facelo moi digno, sabes como... Veña, non, grazas. Espera, quietos, non, que senón me poño nervioso. Hola amigos, isto sí. Estamos en The City, correcto. Estamos na Radio Galega. No, quieto. E hai que dicir algo. Donas e cabaleiros, por fin é luns. Sí. Vale. Tiña as miñas dúbidas de que reaccionasedes deste xeito, pero pareceme ben. Estamos a piques de comezar un programazo. Hoxe, primeiro día de outubro. Como, mira ti, porque diste, é o primeiro día de outubro e onte parecía setembro, pois xa estamos en outubro. O tempo pasa inexorable. Hai unha polémica que temos que aclarar antes de dar comezo ao programa con respecto ao concurso de tiros libres que facemos a veces co Iberconsa Anfib esta tempada. A semana pasada, Adrián Díaz competiu contra Carmen Méndez e, aínda que el dixo que metera 4 puntos, eu, no momento, xa me parecía que a última das canastras non era válida. Imos ver o... E máis, vou pedir aos meus compañeiros para que vexades que isto veñen de Alcorcón, do bar, bueno, veñen de aí, do bar da lao. Pero un aplauso para Iván Müller e para Fernando Reguerre. Dalle. Gracias. Que ben. Tivo que pedirvos un aplauso, desgraciados, bueno, pois nada. Sí, quero que vos fixedes ben, porque nas imaxes que imos ver a continuación vese claramente como cando o cronómetro chega a 0 xa acabou e Adrián aínda non tirou o cuarto antes tiro. Ou despois do buzzer? Non, é igual, antes do buzzer. Antes do buzzer. Fixadevos todos que podedes velo, mirade, ala. Acaba de suicidarse. GoPro, non pasa nada. Acaba de suicidarse unha cámara, non pasa nada. Un aplauso. Aguanta de todo, un aplauso para a cámara. Imos poñer, non, espera un momentiño. Quietos. Xa que estamos, cuidado. Xa que estamos no... Agora isto acaba de pasar en directo. Riguroso. Imos poñelo, os que esteades vendo o videopodcast, ides ver a cámara lenta como o plano que estábamos grabando cae o chan. Fixadevos, porque estamos en doble pantalla, creo que aquí vais a ir. Fixadevos como efectivamente a cámara vai tomar polo saco. Efectivamente, un aplauso para a cámara, por favor, que ven. Radio Verité. Mira, como están observando todo en doble pantalla os do público de City flipan, E aquí mesmo en doble pantalla imos ver agora como o cuarto tiro de Adrián Díaz non é válido. Fíxate, mira como pasa aí o balón, Agustín Alejos, para iso, xa vedes que non tirou aínda o balón. Védelo claramente ou non? Xa pasara. A xente da radio pois estará dicindo que sí, que está claro, non? Bueno, pois iso. A xente da radio que nos faga caso, que nos non mentimos. Que imagine. E que imagine que o reloxo chegou a 0 e el aínda nin tocara o balón. O que pasa é que, como estábamos aquí, jijijaja, el tirou a ver se coaba. Non coou. Total, puntuación oficial de Adrián Díaz no concurso de tiros libres son 3 puntos. E se acabou. Xa está. Grazas por vir os de Alcorcón. Moitísimas grazas por marchar xa. Un aplauso para Iván Müller e para Fernando Reguer. Que moita xente dirá, como se tiran 4 minutos de radio? E nós dicimos, pois efectivamente. Non, é máis.
moita xente dirá, cuidado, como se tiran 4 minutos de radio? ¿Cómo que no? Aí está, dale, Pini. Amigos e amigas, desde The City, en Vigo, na Radio Galega, comeza o mellor remedio para comezar a semana. Como que non? Hoxe, cunha muller de carácter, Isabel Risco, e cun crooner da terra, Toni Lomba. Comeza, como que non? Dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, benvidos. Grazas, moi amables. Berros de renacentista. Ese o nivel do público deste local é este. Renacentista, socrático, quero dicir, aquí non se di tío bueno. Aquí non, aquí mínimo renacentista. Por certo, Pini dubidou cando lle pedín a sintonía, pero non por culpa del, senón porque tiñamos preparado algo que é o que estades agardando tanto os ointes como os que estades aquí en The City, que é esa sección que xa forma parte da historia radiofónica da radiodifusión mundial. Un momento no que realmente aprendemos moito. Estamos falando dunha sección que nos pensamos que sí merecía unha sintonía. Por iso, dende hoxe, ten sintonía a sección de Pini. Sí, señor. Ben, Pini, estamos ávidos a sección de Pini. Pini, pregunta importante. Pregunta. Que che parece... Sí. Como? Si, escoitades a Pini, ben? Non vou dicir nada. A sección de Pini, moitísimas grazas. Ben, e despois disto imos comezar porque xa levamos moito tempo perdido. Imos cunha nova que apareceu no xornal mexicano 5 que di o seguinte. Isto é real, Un morto sae da morgue para voltar a unha festa. O home foi certificado como morto por sobredose de alcohol, pero ao retomar conciencia regresou á festa na que estaba anteriormente. Isto isto ocorreu en Polonia e o nome do individuo é Krzysztof Nowak, de 31 anos, que creo que temos xa ao outro lado do fío telefónico. Krzysztof Nowak, boas noites. Antes de comezar a entrevista, sí, imos deixar claro, pero o meridiano de Greenwich, sí, un par de cousillas. Adiante. Non se lles ocorrerá facer a broma de non estaba morto, estaba de parranda, porque colgo automáticamente. Non imos facer. No, iso non. Pero nin falar de Peré, porque se hai dúas cousas que non me gustan na vida, sí, é falar de Peré e o frigopié. O frigopié non lle gusta. Non, porque a textura esa, cremosa, non me vai do frigopié. Un colallé, por exemplo, sí que o tomo, porque é máis de xeo. Pero frigopié, como dicilo, asco. Dame asco. Que a min de pequeno, a miña nai non me deixaba comer colallé, porque era todo xeo. Pero, bueno. Sí, bueno, pero non sei, algo que quera compartir máis sobre pois mira, sí, xa que o dis. En Portugal, sí, porque eu son polaco, pero, bueno, vou moito a Portugal. Sí. Aproveito os días de feria tamén. Sí, vale, desde Polonia. Desde Polonia, vale, moi ben. Para sacar sería carísimo, non, porque vou a Portugal a repostar gasoil, que é máis barato que en Polonia. Vale, moi ben. Entón xa para forrar. Estou un pouco perdido. Bueno, sí, digo que vou. Sí. Dicía, en Portugal. Sí, en Portugal. Frigo a marca é Olá. Isto que é o que quería dicir. Xa, que polo tanto, a galí non tomas frigopié, tomas un olapié. E ata aquí a temática dos xeados, podemos continuar. Moi ben, imos tentar falar da súa historia. Vale, pareceme ben. Di aquí Krzysztof, sí, que vostede morreu nunha festa por unha ingesta de alcohol descontrolada, completamente. Correcto, non é a primeira vez que me pasa. Xa te morto máis veces. Sí.
Sí. Bueno, sobre todo en cenas de empresa, teño morto moitísimas veces. Correcto. Pero un pouco, quero dicir. Xa. Canto pode ser? 5 minutos. Unha morte puntual. Puntual. Hai xente que se asusta. Non lle topo pulso, din eles. Pero os que me coñecen xa saben que como morro habitualmente, Ajá. pero iso 5 minutos, Quen non morreu algunha vez 5 minutiños, vamos. Pues- O que estea libre de culpa, Que- buena sombra le cobija. Correcto. Que pasou ese día? Sí. Que a verdade é que eu bebera bastante, quero dicir bastante. Bastante. Es decir, non é de mamá, sentóranme mal 2 cervexas, non, bastante. Bastante de mal. Estaba moi canso. Moi ben. Entón, decidí morrer Ajá. porque estaba canso e xa non resucito máis, díxenme, Sí. por vagancia. Correcto. Dixen, deixa estar aí, xa nin por volver a erguerme. Ni por volver. Xa. Chegou unha chica Sí. que non me coñecía, asustouse, porque claro, la non sabía. E dixolles aos meus amigos, acabo de atoparse en vida ao corpo de Christoph. E dixeron todos, amén. Bueno, porque é unha broma que temos entre nós. Unha broma Non? que fa. Sí, correcto. Como están afeitos a que morra eu Sí, de vez en cando. ao gran, por Non lle favor. prestan importancia. Correcto. Total, Sí. que pasaron 3 horas, leváronme a morgue, Ajá. meteronme no caixón estes de metálicos de... onde meten en CSI? Pois aí. Dentro da bolsa e todo. Sí. Que pasou? Que de súpeto, estando morto, lembreime que quedara chamar a miña nai porque estaba de aniversario ese mesmo día. Vaya. E co da festa e tal, esquecérame. E o peor de todo, Sí. que non levaba o móvil enriba. Vaya. E claro, estaba morto, pero empecé a poñerme unha intranquilidade, automáticamente dixen, oño! Oño. Que o da morgue sacoume do caixón moi cabreado, Sí. porque ali non se pode berrar. Eu dixenlle que non, é que acabo de resucitar, porque non chamei a miña nai, e dixeme, pois a próxima vez resucite, pero falando en baixo, que me Vale. pegou un susto, Claro. dixo o da morgue. Sí. Polo que se ve non está feito a que resuciten ali, bueno, polo polo que que sexa. sexa. Xa. Xa aí, dixen, pois descúlpeme, saqueime a bolsa, Sí. puxeme así uns calzóns e tal, un pantalón e tal, saín correndo pa festa pa coller o móvil, Sí. que afortunadamente guardaron os do local no roupeiro. Moi ben. E aí sí que xa máis Aí. tranquilo, collín o móvil. E chamou a súa nai e dixolle todo. No, pedín outra. Ah, vaya. Porque xa que estaba, pensos, menuda bronca o día seguinte. Claro, porque ao final non chamou a súa nai. Que isto é o Claro, unha concepto. cousa levou a outra, ao final, ¡buah! Claro, vaya. Menuda bronca. Ten fillos pa isto, desagradecido, non te lembras da tua nai. Claro. Eu dicindolle, mamá, que estive morto onte, non me veñas con excusitas. Sí, bueno. En fin, total, que ao final preguntábame, pa que resucitaría? Un Christoph. Total. Bueno, grazas por contarnos a experiencia. Nada, moi ben que non puxeste non estaba muerto nin nada, porque é unha bromita que non me gusta, porque esa ocorre sella calquera. A chiquitiqui, chiquitiqui, chiquitiqui. A chiquitiqui, chiquitiqui, chiquita. A chiquitiqui, chiquitiqui, chiquitiqui. A chiquitiqui, chiquitiqui, chiquita. No se puede aguantar. Bueno, xa estamos os simpáticos. Xa. Non estamos igual, por das bromitas. Bueno, Que asco. bueno, hombre, que tiñamos que facer colgou. Bueno, Christoph colgou. Bueno, un aplauso para Christoph. Meneando la cintura esa niña. En fin. Meneando su cintura esa niña. Ai, é que tiñamos que poñela de Peredo, o sea, quero dicir, viña directamente. Atentos, amigos, porque o mellor, eu creo que é a primeira vez que como que non, como estou hoxe cos nomes, Vou repetir outra vez. Entre Radio Galega e como non, ton, Dios mío. Case fago, como? E o alcohol. O alcohol, sí, no, pero non bebín nada, Eu non bebín absolutamente nada, pas feridas, nada máis. Digo que é a primeira vez na historia do como que non que ides ver unha actuación, polo menos comezar unha actuación deste xeito, porque hoxe temos a sorte de contar connosco a unha das grandes cómicas do país. Por favor, un forte aplauso para Isabel Risco. Madrid. ¡Hala! Está subindo a mesa Isabel Risco, amigos. Isabel Risco. ¡Mala! Madrid. No sé. Está Isabel Risco. ¡Oh, micro, Isabel! ¡Dios mío! Mira, o que da galeja. Ai, que papo, papo micro. Ai, está riquísimo. Probado. Isabel Risco, amigo. Ai. É
como unha pataca con couza. É como unha pataca con couza. Ai, está aquí enganchado. Móvese comigo. Non se move. Non, ven comigo. Ai, veño moi emocionado, pero que ambientación aquí. Canta chavalada metida na catacumba. Eu buscándoos por Vigo adiante. Estamos aquí en baixo coa humidade toda. Sodes ben viciosos, carai. Mi madriñas, que eu tiña falta de LEDs na casa e dixen, vou pa Vigo, que hai 9 millóns deles. E malo será que porque falte un se dean conta, carallo. E veño emocionada, veño emocionadísima. Como que non? Como que non? Isto que é para Radio Galega? Non estou para Radio Galega? Pois xa estou chegando a Ponferrado co que estou berrando. Estamos saindo das fronteiras todas. A mí eu empezo a desbrozar e chego a meseta desbrozando. O problema é que na meseta non xei moito que desbrozar, que está todo pelao. Veño co Javillo, é unha prolongación do meu brazo, Javillo. Isto, Javillo, fouciño. Isto é unha ferramenta. Non me queites que me arrancas como a alma. Non me quitar, Veño por toda a P9, veño pola P9 tan emocionada, veño pola P9 que veño unha velocidade. Veño en punta aerodinámica pola P9. E dixen eu, en punta tacón. Mira, teño a galegida tan dentro que non hai quen masaque nin operando. Levo a metida dentro. É como parte do organismo. Teño o fígado e ao lado a galegida, ao lado do fígado. Conectadas os dous órganos. Non sei se me explico. E a veces metome a unha lavadora, porque digo yo, vou meter a lavadora para dar voltas. Ai, para emocionarme ou algo, porque, entendes, tamén unha ten que ter o seu momento de intimidade. E se son na lavadora, pois son na lavadora, veño pola pena, moita velocidade, moitísima velocidade. E dixen, vou pagar a peaxe, un carallo que vou pagar a peaxe pola cola, que vou pagar a peaxe. Na Pajo, fixen 5 pistas a beira da P9. 5 pistas a beira da P9. Todas peladas as 5 pistas. Tedes 5 pistas a beira da P9 e non pagades a peaxe. Tedes un aparello para volver e outra para que vos pete. Como se quere. Non me pagar a peaxe, Non. 5 vos fixen. Que cheguei a colla e dixen, sigo desbrozando, que carai. E deixei colla bonita. Deixei na bonita colla. Non sei se ir a decirlle a ver o caballero que me contrate. De verdad, vos sabedes quen son, que non me presento. Ai, que desastre que veño sen educación. Deixei a educación, non se anda, deixei. Pola P9 debeu quedar. Vos sabedes quen son eu, tedes idea quen son eu. Non tedes nin idea, non, que canta a ignorancia. E ademais, mira pa aí que valentía que di sin ningún tipo de problema. Canto estrago fixo al 11, canto estrago fixo al 11. Mi madriña. Vou vos dar un par de pistas para que traballedes co miolo, que andades yo bebercio, e seguro que eso tamén axuda, que é combustible para o miolo. Vou vos dar un par de pistas. A primeira pista é unha pista máis ben física, así que apurade, traballade rápido, porque se cadra co esforzo que fago, cago por min. E non villen con intención de marcharse aquí ao local a City, un aplauso para que a xente... Estou moi emocionada. Vou vos dar a primeira pista, xa vos digo que é física, non me movo daqui que... Non me comigo. Aí vai a primeira pista, aí vai, Rápido, que me arrebento bíceps por chirinjo. Mirade o bíceps, mirade que estrutura teño, Mirade que anatomía, mirade pa aí, E isto de darlle o Javillo, nin gimnasio, nin nada, darlle o Javillo, ralle, que dalle. Nada, non tedes... Non, claro, é unha pista máis ben abstracta, non vos enterades de nada. Vai outra pista, esta pista de marketing, xa veredes, ides flipar. E vai a pista, unha pista superior, xa veredes, aí vai, ras, e coa primeira, ras. Javillo, estrela vermelha de 5 puntas, e xa sei, estades pensando que son concelleira do bloque. Normal. Pola iconografía toda. É normal. Non. Eu son unha superheroína gallega. Daqui, da terra. Tamén hai supercocaína e hai moita droga. E logo está a fariña, que eso vale tanto para flipar como para amasar o pan. Da igual. Pois sí, son Chelo García Naveiro para servirvos a vos. E agora mesmo vamos a explicar como son superheroína, máis que nada vou vos dicir porque veño en casual wear. Como diría Amancio Ortega, a veces que veño casual wear. Veño completamente casual wear, que diría Amancio Ortega. Pero non, agora mesmo ides flipar porque vos vou ensinar o meu traxe de superheroína homologado. Xa veredes, atención, prestad atención. A xente da radio que vaya tomando fariña para imaginalo. Aí vai. Ras. Gracias, muchísimas gracias. Moitas gracias. Moitísimas gracias, moi emocionante. Hai moito gasto aquí en lencería fina.
A verdade é que a idea foi da miña comadre a hija íntima Milagritos, e Milagritos está como está, a pobriña foi moito grelo, entón é o que lle pasa. Ben, pois eu vou explicar porque ten a súa complicación, este traxe interesante porque ten a súa complicación. Imos ir por partes, anatómicamente falando. Primeiro imos polas terras medias, que veñen sendo estas daqui. Terras medias para xente que non vexa, que estáis coitando, falemos da perrecha, por exemplo. É unha excepción como outra calquera. Terras medias. Son as terras medias. Nas terras medias, como podedes observar, aparte dunha cuestión moi patriótica, e levo aquí a bandeira gallega, aparte diso, levo o que é a típica bragafaixa que recolle moitísimo. Que recolle a cacha, porque eu ando a moitísima velocidade e a cacha non me pode andar a banear dun lado para outro. Non ten que ir recollida, ben preta, agarrada, e agora ides comprobar o efecto de contracción, dilatación, contracción, dilatación, contracción, tras, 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 tras. Teño afojado a xente así, teño afojado a xente que anda facendo o mal. Tras, e remato, tras, tras. Teño afogado a xente, andarse con ollo, é unha morte terrible. É a morte pola cona. A cona bótate e a cona mátate. Non lle recomendo a ninguén, porque morres por asfixia e por noxo se me baja nem non botar flis, flis, flis. Non sei se me explico. Seguimos polas cordilleiras, que son as terras superiores, que ven sendo esta parte de aquí. Agora mesmo, tamén levo un sostén corsé que recolle bastante. Agora mesmo, dicíamos que estou en plena contracción por respeto a vos educación. Eu, se me poño de perfil, parece totalmente aterrachá. Agora, como dilate, sáeme os ancares, o courel, e polo medio ainda se ve un curuto, que se me chaman. Aí vai a frisona. Digo, por favor, un respeto. Polas vacas, non por min, polas vacas, que merecen un respeto, non por min. E logo, bueno, levo complementos, o gabillo obviamente está unha prolongación do meu corpo, intentaron arrancar, non o dan arrancado, e depois levo isto foi un delirio de Milagritos que se ocurriu, e chegou un momento de discusión entre la máis e eu, porque lle dixen, poñer aquí no que é na cabeza, que isto está enganchado con grapas de ferro enganchado, porque teño a cabeza granítica e non me afecta para nada. Isto sobrou do cabezal dunha cama, que era dos meus avós, e enganchámola aquí. E dixen eu, ai Milagritos, que poñemos unha cuncha de vieiro, un botafumeiro, e se coinciden os astros, se caen xa veo, danos unha subvención. Dios, como se me puxo a tipa. Dixo, a subvención, se vai en contra da filosofía das superheroínas. Dixo nada, poñemos unha estela encarnada de 5 puntas. E dixo, chamalle parva. Ai, mi madriña, que agora cada vez que chego a un concello do bloque di que hai poucos, e aí ven a soberanía. Ai, mi madriña, pois así, se queredes os meus servizos, a vosa disposición, Un aplauso forte para Navizaguel, para Isabel Risco. ¡Vamos! Un aplauso para este equipazo e para este público increíble. Isa, non marches de aí, colle un taburete e imos recibir, se che parece, a outro dos convidados que temos hoxe, xa escoitastes ao principio do programa. Hoxe creo que non podemos facer un programa máis ecléptico. Sobre todo porque non sei que significa. Pero dito isto, recibimos, como sempre, en The City, por certo, hoxe non dixen, hoxe é certo que baixou un pouco a afluencia de público, porque luns, sempre foi luns, non? Pero hoxe máis luns se cabe. Tan só, sei que admitilo, ben pouca xente, tan só 283.412 persoas, pero que aplauden, mira como aplauden, Ao que si recibimos agora con este aplauso é o noso seguinte convidado, un forte aplauso porque tiñamos ganas de telo aquí. Está connosco Toni Lomba. Eu penso, vamos a ver, temos unha historia de que todos... Achégate, ve conmigo. Todos... Ahí está. Estamos rollo felatio. Veña.
No, o rollo é que eu creo que penso que todos temos o rollo de estar flipados con fariña. Eu, a partir de agora, vou a meter superheroína. Mira ti. Non Mírate sei que- se co sacho ou non sei co que. No, superheroína temos aquí nos a Navid Aguel. Por certo, unha cousa, Toni, estás a mil cousas. O último que vin teu así nas redes sociais, porque tienes moito de sair ás veces nas redes sociais, foi cantar ese temazo de Michael Jackson nunha rocha sentado, era a Praia da Fonte, pode ser? Máis menos, sí, lembra, foi este verán, aí non pasa moito. que nestes momentos é unha praia un pouco jodida porque se chama Francón. Claro, tal e como esta cousa. Claro, non é un rollo, digamos, valle caído. Aparte eu teño unha cousa, que teño vértigo. Sí. E canto cos ollos pechados. Vaya. E, digamos, o rollo artístico me tira pa diante. Podo asegurar, pedín uns pañais para poñerme porque cagueime. O sea, canto pa diante cos ollos pechados e nunha rocha estaba flipando. No, bueno, a verdade é que o vídeo estamos seguindo un programa maravilloso, cuidado. Así a tonto. Acaban de renovarnos algún estará preguntándose por qué. Bueno, a ver. Te lo he pensado antes. Bueno, en fin. ¿En qué estás metido? Onte falando con él por teléfono díxome que estaba pensando, bueno, que está medio preparando un show con cancións de Paquita la del barrio. Eso xa foi, O xa o fixeches. No, fai un par de anos, preparei un bolo por tal. O que pasa que me din conta que non coñecía xente a Paquita del barrio. Non Non teñen... E non é que quixera facer un rollo tipo Jesulín de Aurique, non? Facendo... No, é que foi un rollo solo bolos para mulleres, pero tiña plantexado a historia de a mulleres non cobrarlles e facer un bolo para os tíos, pero que non iban a venir tíos, polo cual non iba a ganar un puto duro. Tiven que deixalo. E aparte tiña preparado o vestuario, tiña unha falda, digamos, unha minifalda vaqueira, todo. Ti vestiario preparado? Non o podo creer. Sí. No. Sí. E aparte, digamos, minifalda con botafumeiro. Non pensaba levar... Non pensaba levar roupa interior. Bueno, algunha cousa que esteas preparando para dentro... Bueno, en breve, xa, fíxate, estamos en outubro. Supoño que este ano repetiredes ese xa clásico espectáculo de Nadal con Helio dos Santos. O ano pasado, falo de memoria, fixéchelo en Vigo e na Coruña tamén, foi ou non? No, facemos en Vigo na fábrica sempre. En Vigo que non os santiagueses que non se ofendan, ensayamos o bolo en Santiago, facemos un bolo en Santiago. Pero bueno, que non se ofendan, tampouco. E vemos que nos equivocamos para ranxalo. Pero cobramos o mismo ali que... Eso sí. Como vedes non teño moita facilidade para facer preguntas, entón, dende que me deron este programa, o que fago é pedir ao público que venga de City que eles fagan preguntas por min, meten as preguntas nunha urna e eu... Pero unha cousa... Sí, vai ser complicado que Toni Lomba entenda que ten que falar que isto é radio, que como non fala o micro non se lle vai escutar. Pégate ben, que somos unha productora pobre. Agora sí. Xa sei, pero vi uns caretos un pouco de enfermedades venéreas e por eso non me acerco moito ao micro. Teño así un... No, pero... No, pero tamén... No, cuidado. No, espera que vai a ranxalo, espera. No, que vi moita cara de látex tamén. Iso é pola cirurxía que últimamente está causando furor. Dame, antes de que fagamos nada, por favor, hai que presentar en sociedade para os que estades escoitando pola radio e para os que estades vendo o noso programa a través do vídeo podcast, porque sí, amigos, sí, hoxe estreamos. Aí está, mira, vou amosala que me di David. Amosa a esta cámara, pois eu amoso a esta cámara. Hoxe, amigos, estreamos oficialmente
a flamante urna do Como que non. Sí. Corporativa, nas cores do programa, que ademais, vos non nos sabedes, Isa e Toni, feita por unha ointe como a do ano. Isto é verdade, Por lo tanto, un aplauso para Loli, que é a ointe que nos preparou esta urna. Bueno, Somos lolistas. lolistas a tope. Bueno, Pero iso foi con que nos pediches diñeiro. efectivamente, bueno, pero non contes todo. Non tens por que contarlo todo. Que manía os artistas con contarlo todo. Bueno, imos ver que fixestes aquí. Xa sabedes que a xente ven plantexe aquí preguntas. E este ano, como temos aí xa no set 2, para os que estades na radio damos igual, porque ides escoitala moito mellor que a Toni, porque se achega moito máis o micro, e temos a Toni na mesa. Se Isa ve unha pregunta que lle mola, podes reclamala. Agora ben, se tives que hai algunha pregunta que non te apetece contestar, podes mandar unha o marrón para Isa. O sea, ela pode ser cabrona, eu me teño que comer as... Bueno, ¿No? Explicado de outro xeito, pero isto é mellor, sí. Vale, vale. É máis explicado así como Pero eu institucional. non vou retirar ninguna. Non xa o sei, xa o sei, é o peor. O sea, Bueno. cando me pregunten canto miden as miñas ingles, tiro para baixo. Aí está, aí. Ya está. Ninguén vai vir aquí cun metro para nada. Bueno, imos... Bueno, levas tocando un rato aquí, Hostia. Sí, no, cortache esto. Ahí está. Yendo Riverson. Toni Lomba, ahí estamos. Espera, Estamos, ahí ride outra vez, porque acaba de cargarse a conexión. Vale, bueno. É a primeira vez que me cortan o que digo, digamos, tirando do cable. No, foi unha autocensura absoluta a túa, Bueno, mira, esta vai para ti. Vai para ti... No, non te preocupes, que xa chaleo eu. No, prefiero... Queres dar fe. Que non me Queres dar fe. A pregunta é, que champú usas, Toni? Vamos a ver, debido á miña elefantitis, non compro champú. E xa está, un aplauso, vale, xa está. Si teño o pelo cano é por algo. Eu... Si teño o pelo cano é por algo. Vale, moi ben. Por se non entendeste, xa está, vaya ben. Me autoabastezco. Eu creía que esta ia dicir Isa, reclamo a eu. Pero non foi así. Tirámola por aquí, a ver. Es que me pasa parecido, pero... A ver, dime aquí. Por que sabemos de memoria as cancións que máis odiamos? Porque a xente entrena moito desde que sai na casa hasta que chega o coche e vais a ventanilla e non quere que lle escoiten. Entrenas moito coas canciones que non te molan, todos cantamos. Que nos ocurre? Imos no coche cantando a canción, paras nun semáforo e, hostia, subes a ventanilla cunha velocidade que dis. No. Pareceme ben. No, somos uns cretinos, porque non Bueno, somos... fala por ti. A min quitarame o programa, pero pola vosa culpa, quero dicir que eu... A ver se me entendes. Fala o que tenga ya acabo de ver o primeiro tatuaxe, amor de orfelinato na espalda. Como se... Mi madriña, mira, ves, xente de ciencias tamén. Claro, hai xente que vende todo. Como se chama a vea que se me hincha na fronte cando berro? A trixémina. En vez de apnea, apena. Isto lembrame a un chiste que contaba sempre a miña curmá Chita, que curmá miña, pero ten 85 anos. Que hai cousas que non se entenden moi ben. Cousas da xenética. Sí, non se sabe moi ben. Hai xente que daba moito. Estás coa tua curmá Chita, diste, e a miña curmá xoguei con ela no... Non, ti pensas, pois, debín xogar con ela no como se chama, nos columpios e tal. Non, ten 85, quer dicir, eu teño agora, cando eu tiña 14, tiña 50 e tantos. Entón ela sempre contaba, conoces
conoces a Benita? Dicíaslle non, entón amosaba así o brazo e dicíalle, pois mira, te la presento. Bueno, era un chiste da miña prima Chita. A miña prima Chita, Deus a teña na gloria, que non morreu, pero que decir que, bueno, que a teña igual. Bueno, home. No, pero que a teña na gloria ben, que estar na gloria estar ben. Veña, a última, a última. Paréceme mentira que nunca pedir un aplauso para a súa irmá Chita. Prima, unha gourmand. Grada, un aplauso para a Prima Chita. Bravo, Chita, estamos contigo, Chita. Prima Chita, moi amiga de Johnny Bismule. Sí. No, foi unha infancia dura, porque ademais é contemporánea. E da nai de Mia Farrow. E da nai de Mia Farrow. Claro, bueno, así. Que dato cinematográfico acaba de darse. Impresionante. Bueno, a última. Por que as nubes son brancas? Porque as inventaron os Simpson. Claro. Un aplauso para Toni Lomba e xa risco. Pero que aparte o digo eu que son daltónico. Es daltónico de verdade? Moito. Que barro. Bueno, pois non caias na historia de decirme de que cor ves os semáforos. No. Nos neste programa iso, e chistes de Peret non facemos. Eu volvendo de Santiago, cando vin que iba a atropellar un perro verde, xa me din conta que era. Non me creían, ni Dios. Pero bueno, eu que sei. Chega o momento de recibir a un dos colaboradores máis queridos do programa, non porque sexa moi querido, senón porque só temos dous. Entón, quer dicir, algún ten que ser máis querido que o outro. Non me meto tampouco con calé, pero recibimos cun fortísimo aplauso a Fernando RQR, a súa xeración espontánea. Y tropezando, sigo avanzando, sigo soñando. Autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR. No, espérate un momento, hai que avisarlle ao técnico que baixe a sintonía, pois non se te entende. Espera, subo outra vez. Sube Pini. Pienso encontrar. O autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR presenta Xeración Espontánea. Espera un momento. A ver, espera un momento. Corta, Pini, quita sintonía. Non me deixa, Quita sintonía. Carrillo, nunca me deixas. A ver, quita. Pero é un rollo millennial, vai así todo do tirón. Queredes que o faga outra vez, si ou non? Sí. No, que un dixo? El sí. Bueno, por mayoría absoluta del, va a repetirlo. Dalle otra vez, Pini, al principio. Pero avísao. O autoproclamado cómico máis sexy de toda Galicia, Fernando RQR presenta Sigo buscando. Xeración Espontánea. Pero non dicías. Terrible. Pero non dicías que ia do tirón. E agora subiches. Bueno, igual. No, o teu rollo, como millennial eu non entendo. Intrahistoria do programa. Acabas de dicir que os dous o máis querido, o outro menos querido e tal. Non falei do menos querido. Bueno, un dos máis queridos. Sí. Estaba eu con Iván Mula. Como Cazulu. Sabes quen é Cazulu? Non. Bueno, xa cho contarei. E di, o máis querido do programa. E dixo, a sotoboche, o que sae. Porque crees que non vas a ir no programa de hoxe, Iván. Hoxe sale seguro, Iván. Sí, home, sí. Se quedan aínda... Bueno, non tanto, veña, dalle. Bueno. Xa é tarde. A ver, que vas facer hoxe? Nada, quería falar, o domingo pasado estiven de boda. De boda millennial. Sí. Casou. Hai bodas millennial, sí, home, claro. De feito, se queredes, hoxe facemos, se dá tempo, ao final do... Unha boda. Unha boda millennial. Unha boda millennial. Casamos. Eu me apunto a que queres ser? Solteiro. Que queres ser? Despedida solteiro. Tives de padriño, vale? Vale. Nada, casou unha galega
cun nixeriano que se habían coñecido en China. É certo, De aquí... Os nixerianos chegan a China, Se chegan. Con que non sei, pero Chegou un chegan. contingente dali de Nixeria que flipas. Yorubas son, por certo. A xente, a todos os da boda, a tope cos yorubas, certo. Bueno, entón, o tema dos millennial... Non sei que di, pero bueno, sigue. Os yorubas son os nixerianos, o que falan. Vale. O idioma. Non lo coñecía despois. Os que chegan a China co... Eso es. Vale. Bueno, normalmente quedo como tolo do programa, pero eu estou fodido porque está aquí a superheroína Toni. Eso vai está por me ti. deixando fatal. Eu estou moi centradiño. Nada, as bodas millennial. Sí. Precisan moitas cousas, pero o primeiro que precisa unha boda millennial son hashtags. Cancelos. Sí. Pode ser os clásicos. María e Luis se casan, por exemplo, como pon ali na Puente de Colla. O que antes se facía ali no... Claro. O que se facía antes na Ponte de Colla, pois agora faise con un cancelo. Pode ser... Te casaste, la cagaste. Todo eso pode manterse, non hai problema ningún. Ben. E despois, se podes contratar algún xoguete roto de OT para que cante na túa boda, estaría perfecto. Me vale. Sabía que iban a falar de min. Sabía que iban a falar de min. Pancamús. Sí, eso pasa. Sí. O no? Está pasando. Ahora mesmo. Neste mesmo intro hai algún xoguete roto de OT casando a alguén ou tocando nunha boda. Beth, Idaira, que ahora estaba traballando de Ferralla tamén por aí. Estaba traballando de cosa, pero fai bolo, sí, Idaira, lembraste? Non. Iván seguro que... Iván, lembraste de Idaira, verdad? Idaira sí. Boísima, aí non se te escoita, pero ven, que non se te escoita, ven. Aí, Idaira sí, cantou moi mal sempre. Sempre, pero tiña moito apoio. Moito fandom tiña. Aí estaba de Ferralla por aí traballando. Ti que pasa? Tiñas ganas de sair, non? No, bueno, xa me vou despedindo da xente, vale? A xente que este escoitando, pois xa pa semana xa nos escoitamos. Se cadga, vale? Veña, pasadeo ben no programa da radio. Veña. Pero... Idaira mola. O que nunca pode faltar nunha boda millennial, iso sí, é o amor. O amor non. Porque o amor millennial... Somente fixo un O amor millennial. O millennial love. Un amor mozo, xoven. Un amor que doe como unha coz. Amor millennial love. Ese amor que che colle polos collóns ou o que teñas, millennial. ¡No lloréis que me voy a casar con ella! Paixón de gran irmán. Paixón magnificada, como todo. Bicos con sabor a salitre e a sol das 8 da tarde. Sabor de intres compartidos. Labios de fresa, sabor de amor. Amor de amizade. Aquí hai 4 micros, xa. Amor de amizade. Amor de verdade. Amor de cacharel. E de cacharelas vai o conto millennial. Unha noite de San Xoán eterna na que morren todas as bruxas. Unha caza de sentimentos mortos na compaña da Santa Compaña. Cariño de tenda de campaña, desenfreno, champaña, amor, millennial, love. ¡Bravo! Eu creía que tiña un problema coa sección do ano pasado, pero esta non a entendo tampouco. Hola. Sí. Eu quero saber por que a miña sección non sale isto pola radio. Pero bueno, a audiencia, a xente que nos escoita, xa nos escoitamos pa semana. Veña, adiós, disfrutade da radio, adiós. Idaira, Idaira. Vale. Xa está. Pero agora non tes caralles de risa. Acaba, pon un punto de final a isto. No, deixamos aí a xente co clickbait da boda millennial. Co que? É que ademais fala rarísimo. Clickbait que é un actor. Co garfo. A ver, fan un salva, non vamos facelo nós. Un cliffhanger, será. Bueno, algo de millennial, pero para despois. Un aplauso para Fernando RQR. Vale. Vai. Prepárate pa boda. Mellor. Mira,
Imos recibir, porque claro, é que imos recibir agora é o momento de non escoitalo chorar máis. E ademais é que levamos 3 programas e aínda non estreou a súa sección. Isto é moi triste. Pero Tengo unha cara de xogador de balonmano de expulsado a 2 minutos. 2 minutos. Sabes os de hockey sobre xeo que están aí de penalti e para pois aí está, pero hoxe vai sair un aplauso forte para Iván Miula. Qué bonita sintonía que tes. Sí, é unha pena que despois da sección de RQR a xente marchara pa cama, non vai escoitar nadie. É que non entendo eu para que facemos xa. Bueno, no, pero moi bonita, a música gustame moito. Queríamos saber que vas facer neste programa. Bueno, antes dixeches ti que non sabes facer preguntas, non? Algo así, que non eras quen de facer preguntas e por iso facía xente. Pois eu é que non saiba, eu non quero directamente. Entón dixe, no, que vou facer para que a xente saiba. Dixenlle, bueno, falei cunha muller, unha artista. Bueno, coa miña nai, non? Entón dixenlle, mamá, mira, van vir xente aí o programa este como que non maravilloso. E dice ela, como que non? Vale. Dixen, vai vir xente ali, artistazos e tal, por que non lle faz preguntas ti? E xo era, bueno, pregúntolle. E dixen, moi ben, pero todo gratis, mamá. O sexa, entón o que cobro é todo para min. É maravilloso, está moi ben, non? Entón, queres dicir que para propoñer unha nova sección, o que fixeches foi chamar a tua nai. Chamar a miña nai. Casi a vexo tamén, porque ela contenta porque a vexo un día a semana, é moi bonito. E imos ter a sorte, por exemplo, de coñecer a tua nai. A seu pai non. No, a súa nai, a súa nai. No, Toni, que vas a por outra cervexa, estate quieto. Decía por mí. No. Estate quieto. Se estaba reclamando paternidade, estaba acojonado, ¿sabes? Y estaba mirando así un parecido a mí que me estaba dando un chungo. Sí. Un parecido. Bueno, da igual. Bueno, temos presentación da sección. Sí, Hoxe non nos vai dar tempo a facer preguntas, pero a semana que ven sí que pode... Bueno, veremos, se a semana que ven dá tempo. Xa veremos, tampouco... Pero creo que é un bon momento para que coñezamos a tua nai. Vale, pareceme ben. Que presentemos a sección. Eu xa coñezo, agora vos, pois xa... Pon aí, Pini, a ver se coñecémonos tamén. A mí me soa na música. Bueno, estou aquí con a protagonista da sección de As Preguntas de Chola. Así que, que tal? Ben. Bueno, pois nada, simplemente o que quero é que, bueno, que te presentes un pouquiño. Preséntate. O meu nome verdadeiro é María Jesús. Pero de pequeniña empezoume a chamar meu pai Chola, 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 e quedou moi chola. E non veño só porriño a preguntar por Chola. Por María Jesús, perdón. Por María Jesús. Tens que preguntar por Chola, senón ali non me conoce. É así. Que vas facer nesta sección? As preguntas que ti me faces. Se podo contestarches. As preguntas as vas facer ti. Bonas a facer eu ou faz máis ti a mí? Non, eu vou te preguntar que faz as preguntas a xente. E ti faz preguntas as que queiras. Pois veña, a ver, a que xente? Non, agora non, agora é a presentarse. É a presentarme, bueno, xa me presentei. Este é o meu fillo, parecémonos moito. Xa está, non lles conta nada máis, non? Non sei que queres que che... Non, pregunto, xa está. Que lle conto eu? Creo que sí. Sí. Se tedes un chollo mellor para meu fillo, xa sabedes contar. Home, eu como nai pido os meus fillos. Para min, eu para meus fillos, todo. El vale un montón, non é porque xa meu fillo. Pero vos, se o tratades, sabedelo. Vale moito.
Se eu son máis nova, fago un teatro con ele. Entre os dous, mi madriña, que non iba a rachar. Pois nada, esta é chola, a miña nai. Pois mira, no, xa está, Pini, non te veñas para arriba porque non nos dá tempo. Fora, pon outra cousa, aí estamos. Digo que me parece moi ben, pero que xa a semana que ven podemos estrear a sección das preguntas de Chola, xa que están aquí. Como van vir a semana que ven porque bueno, van dormir aquí unha semana inteira. Pois, se tal, a semana que ven facemos as preguntas de Chola a Toni Lomba e a Isabel Risco, que che parece? Pero eu pregunto, xa ten pouco tempo aínda encima e está jodendo Chola o espacio? No, es que a sección é esta. Eso que máis me gusta da sección, que o faga ela. Un aplauso para Iván Buller, amigos. Bueno, gracias. Eu pensaba que Fernando RQR estaba xa preparado porque dixeron que íamos facer unha boda e de súpeto vexo que está aí sentado dicindo, pero vamos ver. Imos, sí. Desfrutando do show de Chola. Sí, disfrutando anda, de Chola. O que, se queres, o que facemos é unha boda nestes intres. Fernando RQR está, pois, poñéndose o atrezo de... Bueno, non sei se de exorcista nestes intres ou de... Iso é unha toga de casador. Unha toga de Timi. O rollo millennial é random, o sea, tampouco... Da igual. Vale, no. A quen caso? O millennial a quen caso, a ver. A quen casas? A quen caso? Home, eu creo que podemos casar... Sí, dime, eu creo que podemos casar. Toma, leva o micro para que te escoiten na casa, porque moito radio, se non levas o micro, pois dificulta todo moito, sabes? Eu creo que podes casar a un home que xa foi pois noivo neste programa, na anterior etapa. De feito non se está enterando moito de que... No, pero mellor porque... Pero xa que Emilio, xa que casaches unha vez, casa. Un aplauso para Emilio, por favor, sí, ven. O noivo de Garda de como que non. Benvido, Emilio. Emilio, benvido. Xa que está... Ti é a primeira vez que ves, non? Pois que mellor. Un aplauso para ti, por favor, sí. Preciosa boda, Millennial. Como te chamas? Alex. Como te chamas? Alex, moi ben. E ti, Emilio, como te chamas? Me chamo Emilio. Emilio, moi ben. Emilio chamas igual que antes, que iso unha cousa moi bonita. Tes claro como vai o conto, entón vos poñedes vos aí. Un poquinho vais para adelante. Aí estamos Se queredes traer as arras ou algo. Sí, de madriña. Tes un minuto para casalos. Sí, casa moi rápido. No rollo Millennial sabes que va todo moi rápido, porque somos a xeración así de rápido, entón xa vou os votos directamente. Moi ben, vale. Pois veña. Queres algo, unha música ou algo? Non, así, dalle Pini unha música de boda Millennial. Digo, non, a ver que teñen por aí. Seguro que tes algo. A ver. Que bonito. Vaise un pouco o Pini, senón, un poquinho así. Boda Millennial. Eu, Emilio Polito Blue, @Emilio Polito Blue. Tomo a @Diablilla Vermella. Vale. Ti di si queres, xa está. E prometo serlle fiel en Tinder e máis en Badoo. Compartir e retuitear no follow e no unfollow por todos os megas ou até que o wifi vos separe. Prometeu. Aplauso. E ti, Diablilla Vermella, prometes compartir os hashtags en YouTube e en Instagram, en Pinterest e en Snapchat, non borrar o historial por todos os días da túa vida ou ata que os datos se te acaben? Prometo tamén. Un aplauso. Eu declaro vos Millennial
¡E millennial! ¡Que se besen! ¡Que se biquen! ¡Que se biquen! ¡Qué recatados son! ¡Qué recatados! Con toda esta tontería, chegamos ao final do programa. Mira ti. Hai que pedir un aplauso forte para os nosos convidados de hoxe, que son Isabel Risco, Toni Lomba. Un aplauso para vos. Nos controis técnicos Alejandro Martínez Pini, na producción David Augusto, Iván Müller, Fernando RQR. E rematamos, xa que falamos tanto de Twitter e de Facebook e de Tinder e todas estas trapalladas, rematamos cun Tres Andís Hits, que é un éxito dunha actriz, Antonia San Juan, que se titula Hater Hater, que a min personalmente faime moita graza. Escoitámonos e vémonos o vindeiro luns ás 12:04 na Radio Galega, aquí no Como que non. Moitas grazas, moi boas noites. Mediodía me despierto y no tengo nada que hacer. Vuelco mis miserias y mi frustración entrando en internet. En la vida real nadie me quiere, pero aquí estoy en mi salsa. Y soy muy valiente escondiéndome tras una cuenta falsa. Estoy todo el día al acecho como un depredador, a que alguien diga algo para entrar en acción. Me encanta intentar hundir a los demás para pasar el rato. Es más fácil insultar y criticar desde el anonimato. Soy una hater, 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 hater. No me miro al espejo y es por eso que me meto con la gente. Hater, hater, hater. Y proyecto mis defectos en el resto porque soy una y no opine como yo es subnormal. Tengo claro que lo que yo diga es la única verdad. Mi vida solo tiene sentido si me meto en otra ajena, pues la mía es tan triste y vacía que estas cosas me la llenan. Pongo a parir cualquier detalle que haya en una red social. Si estoy de acuerdo me da igual, finjo que me parece mal. No me importa ser incongruente o caer en contradicciones, porque aquí mi único objetivo es tocar bien los botones. Hater, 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 hater. No me miro al espejo y es por eso que me meto con la gente. Hater, hater, hater. Y proyecto mis defectos en el resto. Golfa, puta zorra malnacida. Y aunque no te conozca te voy a joder la vida. Vete a la mierda, asquerosa, adiós, chao, chao. Clic, enviar, qué gusto me he quedado. Hater, hater.